Ola, moi boas, como cada xoves damos a benvida a unha nova edición de Informar, un programa que comezaremos dándolle conta das novidades, moi boas novas para o sector do xeito, e falaremos tamén dos malos resultados da campaña de libre marisqueo que plantexan o peche destes bancos. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Satisfacción entre a flota do xeito tras a votación favorable da Comisión Europea do Medio Ambiente que defende a viabilidade desta arte. A Xunta e as confrarías da Ría de Arousa estudan o peche dos bancos de libre marisqueo ante a escasa produtividade e os nefastos resultados da campaña. Os cocedoiros do Mexillón mellorarán os seus sistemas de depuración de augas residuais mediante un convenio coa Xunta e a Universidade de Santiago. A flota do xeito deu un paso adiante para garantir a supervivencia desta arte despois de que a Comisión Europea de Medio Ambiente votara en contra da súa prohibición. Cumpríronse as mellores expectativas da flota do xeito que tiña depositada a confianza no compromiso europeo de velar pola continuidade desta arte. A Comisión de Medio Ambiente votou a favor de excluir esta actividade da prohibición de redes a deriva, apoiando por 51 votos a favor e tan só 11 en contra o informe do deputado italiano Marco Affronte, que incide no mínimo impacto ambiental desta actividade tradicional. Aínda que o ditame de Medio Ambiente non é vinculante, supón unha pequena vitoria na batalla iniciada polos xeiteiros para defender o seu medio de vida. Na man do BNG chegaron a desplazarse ata Bruxelas para expoñer ante os mandatarios europeos os criterios que regulan a pesca do xeito. Ademais da votación favorable, os xeiteiros recibían hai uns días outra boa nova coa publicación dunha orde estatal que lles reserva unha parte do TAC da sardiña. Malia que esta decisión lles permite volver a pescar esta especie inicialmente só autorizada para o cerco, os nacionalistas abogan porque non se establezan cotas para o xeito pola súa escasa incidencia nos caladoiros. Todo o mundo coincide que esta é unha arte tradicional que ten moi pouca incidencia sobre o conxunto do TAC da sardiña. Polo tanto, se ten tan pouca incidencia, non hai necesidade a establecer cotas, porque as cotas débense establecer naqueles modelos que teñen un carácter industrial. Explícome, naqueles modelos, cando ti tes un barco que ten moitísima capacidade para poder pescar, pero aquí estamos a falar de embarcacións de 5, 6, 7, 8 metros, 9 metros, que por moitas caixas que leva a bordo, calquera se pode facer unha idea de que cantas caixas pode levar a bordo, canto peixe pode pescar. Explícome. Por lo tanto, é un auténtico despropósito, é un auténtico absurdo que se queira regularizar, poñerlle cuota a alguén que desenvolve unha actividade de pura subsistencia. Tras a votación da Comisión de Medio Ambiente semella que o compromiso é firme e que Europa ten vontade de rectificar, pero a incerteza sobre o futuro desta arte de pesca non se resolverá ata finais de marzo, cando terá lugar a votación da Comisión de Pesca encargada de decidir se o xeito queda fora da prohibición. A baixa produtividade dos bancos de libre marisqueo levou os pósitos e a Xunta de Galicia a estudar o peche desta campaña ante a escasa rendibilidade para as confrarías de Arousa. A Consellería do Mar considera que existen razóns técnicas que poderían xustificar o peche da campaña de libre marisqueo ante a caída constante de capturas. Sen embargo, esta decisión está en mans das confrarías da Ría de Arousa, que deberán solicitar formalmente o peche. E non o farán ata consultar co Instituto Social da Mariña as posibilidades que teñen os afectados de acollerse ao paro. De chegar a acordo, pecharíase a campaña, que en principio debería durar ata marzo, e iniciarase un plan de recuperación destes bancos. Eu penso que toda a ría está enferma, penso que toda a ría é enferma non no sentido de
de que está, eu penso que está enferma, de que está nos niveles de stock xa de reprodutores no límite. Eu penso que aquí hai que meterlle man a todo. O caso máis patético é o dos lombos de Ulla, un arenal que cabían 2000 barcos, este ano nin 20. Cabía o mismo, eu teño ido a Cabío anos de estar 1000 barcos e 1000 e pico e collelo tope en media hora. E agora está a 6 horas, 30 ou 40 barcos ou 50 e non ves co tope ningún día. O sea, algo pasa. E nós queremos que se poña todo mundo a traballar, porque como non empecemos agora, para outubro está aí á volta da esquina. Tanto os pósitos como a Consellería son conscientes de que a improdutividade depende tamén de outros factores que non se poden controlar, como o clima ou a presenza de parásitos. Que se creara un grupo de traballo, os técnicos e o sector, para analizar cales son as consecuencias que nos levaron a esta situación. Eu particularmente penso que son varias, non unha sola, pero, bueno, sentarse ao redor dunha mesa cos técnicos, analizar a situación e mirar que é o que se pode facer, como chegamos primeiro a esta situación e que é o que se pode facer. E nunha desas está, pois, porque non a regeneración de bancos marisqueiros e incluso a semente, o aporte de novas unidades, novas crías a eses bancos marisqueiros. Sen embargo, hai un feito, o furtivismo, que precisa ser atallado canto antes para evitar que se sigan a esquilmar os bancos marisqueiros. As confrarías piden unha vez máis o endurecemento das sancións, así como o estudo de outro tipo de vías alternativas que garantan a efectividade na loita contra esta práctica ilegal. Xa dicen que os furtivismos son o que temos o dos cacos, temos o xa organizado, que se é moito máis difícil de erradicar, pero temos o dos cacos, o dos ninis, como lle chamo eu, e pois tes o último tipo, porque ese non influye, que é o que vai coller unha caldeirada para comer que non ten onde querse muerto. Pero ese hasta ten vergonza de tiro ao mar. Os outros non, os outros son os que como o noso vixante. Xa lle pegaron 3 veces, unha xa para deixalo no sitio, e eu xa dixen, isto é ou toman medidas por delito, ou asociación indebida, ou que os colle outra consellería que miren de facerlle algo, pois un traballo, pero que isto non pode ser. Non pode ser porque, si como din eles queren ir á praia para ganar cartos, tamén os que están legales queren ganar cartos, e se ellos están sacando de outra maneira. Seguimos demandando, e en ese mismo escrito, o que facía referencia anteriormente, tamén facíamos a referencia a que se nunha reunión, unha xuntanza coas forzas de orden e seguridade do Estado, os gardacostas, os gardapescas e o sector para analizar esta situación e analizar e non só o que vimos demandando desde fai tempo, que se modifique o Código Penal e se recolla o furtivismo reincidente, agresivo e violento como que é, como un delito, sino tamén estudiar outro tipo de vías, porque o que se demostrou é que é insuficiente, non ineficaz, porque si os medios que se están utilizando para erradicalo aumentaron, pero non é suficiente. Entonces, ose mismo tamén, esa mesma escrito que cursamos, tamén demandábamos que de unha vez por todas tamén e a maior brevedade posible se nos xuntáramos coas forzas para analizar esta situación e mirar a ver como podemos atallar este problema tan actual que temos encima. Con respecto á recente constitución de furtivos en varias plataformas, demandando a súa integración nas confrarías de forma legal, a Federación Galega expresa o seu malestar, considerando injusto que os autores reiterados dun delito teñan preferencia fronte ás persoas que levan anos agardando por un Permex. Temos escoitado que se están creando, agrupando, o que me parece un pouco, non sei como calificalo xa, porque hai xente que está á espera de poder acceder a un permiso de explotación e non por ilo foron a furtivear as playas. O feito de realizar unha actividade considerada ilegal non pode, baixo ningún concepto, darche prioridade para poder entrar a un permiso de explotación. E máis, eu creo que o teñen moito máis difícil porque en moitos casos adeudan coa administración cuantías importantes. Entón, ese vai a ser un
hándicap para esta xente para que poda entrar, porque unha das condicións que che exigen para poder acceder a un permiso de explotación é estar ao corrente de pago coa administración, cousa que en este caso non se produce. E volvo a insistir, me parece injusto que esta xente, porque se agrupe, poda entrar e xente legal ou que se mantuvo aí ou que está á espera de poder entrar que non poda acceder. Pareceríame totalmente injusto. Para eso se crean, hai uns baremos e en base a eses baremos, se o recurso de un banco marisqueiro ou un banco percebeiro pois admite que se poda incorporar nova xente, pois, bueno, apliquemos o baremo e o que máis puntos teña en base a ese baremo, pois, oye, benvido sea a nosa profesión. Tras consultar co Instituto Social da Mariña, algúns pósitos xa desbotan o peche, xa que quedaría fora o 80% da flota. A situación hasta ahora non hai ninguna, porque o tema é que o ISM, según a reunión que tivemos antes, que toda embarcación que teña outra alternancia de artes non estaría acollida a ese paro. Desa forma non nos acollemos ningún. Desa forma non habría paro. Deixaríamolas abertas e que sea o que Dios queira. Se queren que se esquilme o que a rías, os libres marisqueos, vai ser así. Porque desta forma non iría nadie ao paro. E nós non estamos por labor de cerrar 2 meses e levar a xente á casa 2 meses sin traballar. Desta forma o 80% quedaría sin axuda. E nós non estamos dispostos a deixar a 80% da xente na casa sin traballar. Cando non hai outro tipo de arte, porque como sabemos o xeito, a día de hoxe estamos falando do tema de cuotas, dunha gestión, de que a ver se podemos quitarlo da cuota ou non. A xente, por ahora non queremos acotar a cuota por tema de gestionala aínda, senón vaise reducindo. Estamos nun tema que os do voo pasa o mismo, que non están collendo capturas nada, non están ganando nada, e que non temos a que ir. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Falamos agora da reunión mantida polo líder dos socialistas galegos con representantes da Confraría de Rianxo que lle transmitiron as principais demandas do sector. Os membros do Cabildo da Confraría de Rianxo trasladaron ao líder dos socialistas galegos os principais problemas que afectan ao sector. A falla de saneamento que influe na baixa da produtividade das rías e o furtivismo foron os principais temas que abordaron durante a reunión de traballo. Agradecer a visita de José Ramón por vir hasta aquí a comprometerse un pouquiño a ver como está o tema todo este. Estuve explicando un pouquiño a situación de como está todo, o que é o xeito, con temas de ríos, de libre marisqueo, tema de algo das aguas, contaminación un pouquiño de aguas. A situación é un pouco drástica o que é da ría. Cada ano vemos que baixan o que as capturas de tanto de peixe, como de marisqueo, como de todo. Nós o que queremos, os patrões maiores, queremos é recuperar a ría. Por iso estamos agora comentándolle ao señor José Ramón este tema todo. Gómez Besteiro amosou o seu compromiso coa posta en valor das rías galegas, que son competencia exclusiva da comunidade, polo que exixe unha maior capacidade de decisión ante Madrid e Bruxelas. Tanto a nosa posición de compromiso con determinadas artes, como é o caso do xeito, pero en realidad co compromiso con toda a ría, non? En ese sentido, apostar polo saneamento é algo fundamental. Ahora mesmo poderon escoitar vostedes dos profesionais do sector de que a contaminación é un problema real e que efectivamente é un problema que vai en contra da nosa calidade do noso produto, un produto único no mundo, non? E como tal ten que ser tratado. E, por tanto, exercer o autogoberno por parte de Galicia e por parte do goberno de Galicia é poñer en valor precisamente as nosas augas interiores, onde só únicamente temos nós a responsabilidade sobre ela, non? Neste sentido, pide tamén a Xunta de Galicia un maior compromiso na defensa dos produtos galegos como o mexillón, en referencia á inclusión da procedencia dos produtos no etiquetado das conservas.
Por tanto, se Galicia é unha marca de calidade, os nosos produtos son unha marca de calidade, tamén teñen que ser explicitados cara a fora de Galicia como ese produto de calidade que son. Me estou referindo tamén a que cando nosotros collemos calquer tipo de outro produto se nos dice de onde procede, non? Falemos de produtos do mar ou falemos dos produtos do campo. Os espárragos de Navarra sabemos nos mercados que son espárragos de Navarra. Bueno, pois os mexilos galegos tamén deben deixarse claramente que se producen aquí, que nacen aquí e que se extraen destas rías. As rías son competencias da Xunta de Galicia, por tanto hai que ter unha posición crítica e contundente en Europa e en España de que os nosos produtos son produtos de calidade, non? E así atenderemos tamén mellor os consumidores, que sabrán, terán unha boa información, sabrán que é o que están consumindo e sobre todo que están dispostos a pagar por un produto de calidad que beneficia a todos. Por tanto, a responsabilidade da Xunta é esa, tanto en aguas interiores como a promoción exterior que se fai dos nosos produtos, e eu creo que é unha pérdida por parte da Xunta de Galicia que non aproveite a posibilidade de poñer en valor as nosas rías, que é un hábitat único no mundo. Se non consideramos isto, estaremos facendo un flaco favor a todo o mundo da economía que se move en torno ás rías, porque estamos falando de moitísimas embarcacións, de moitísimas persoas asalariadas en soporte neste sector, e a veces perdemos un pouco a perspectiva. Non somos capaces de sumar o que vai detrás de cada embarcación e a veces se distorsiona en base aos conflitos que afectan a unha empresa que ten 400 traballadores, pero se empezamos a sumar os postos de traballo, as empresas, as familias que sosteñen a través de todo o que produce a ría, nos levaríamos as maus da cabeza de que sexa tan irresponsable. Saneamento, loita contra o furtivismo, unha actuación inspectora por parte dos poderes públicos e unha administración máis moderna tamén para afrontar o que é o futuro dos nosos espacios naturais e do noso sector primario. A visita de Besteiro enmarcase na rolda de contactos dos socialistas cos representantes dos sectores produtivos claves para Galicia, como o pesqueiro, o gandeiro ou o sector forestal. Os cocedoiros de marisco mellorarán os seus sistemas de depuración de augas residuais mediante un convenio asinado coa Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago. Este protocolo de colaboración ten por obxectivo mellorar o sistema de depuración das augas residuais dos cocedoiros de marisco a través da aplicación dos últimos avances tecnolóxicos. Os investigadores da Universidade de Santiago serán os encargados de avaliar as propostas realizadas por cada empresa para reducir os parámetros de vertido. Pola súa banda, a Consellería do Mar habilitará unha liña de axudas para financiar a implantación dos sistemas que poderá chegar a cubrir o 60% do proxecto. A Consellería de Medio Ambiente acreditará mediante a emisión de certificados o cumprimento coa normativa en materia de vertidos. Donde están participando investigadores da Universidade de Santiago que contribuyen a determinar cuáles son os millores métodos para axudar no tratamento de depuración das augas despois de ser utilizados nos cocedeiros de marisco, donde participa, por suposto, todos os representantes da Asociación de Cocedeiros de Mexillón de Galicia, e donde a Consellería de Medio Ambiente, a través de Augas de Galicia, estudia os análisis e as determinacións que se van obtendo nos procesos de investigación da Universidade, e a Consellería do Medio Rural pon a disposición unhas órdenes de axudas a través dos fondos estruturales da Unión Europea para axudar a financiar as innovacións que sexan preciso aplicar en todos os cocedeiros para aplicar estas novas tecnoloxías que surdan dos proxectos de investigación. Mediante esta colaboración entre sector público e privado, buscase rendibilizar a actividade industrial reducindo o seu impacto no medio ambiente. Levamos moito tempo intentando todas as administracións traballar xunto co sector para axudarlle a reducir os impactos no medio ambiente da súa actividade, unha actividade económica moi importante para Galicia, e que o sector ten un interés claro de desenvolver esta actividade sin causar perxuicios para o medio ambiente. Como esa é a liña que nos une a todos, e hoxe o único que pretendo é agradecerlle o compromiso ao sector por intentar axudarnos a resolver estas cuestións de protección do medio ambiente, tamén, por suposto, a todo o equipo da Consellería de Medio Ambiente, e fago explícito este agradecemento na persona da súa conselleira e do director de Augas de Galicia, e tamén á Universidade de Santiago por ese compromiso constante de tanto o rector como todos os investigadores en axudarlle á administración a buscar solucións aos problemas que diariamente se presentan a hora de seguir apostando por desenvolver unhas actividades económicas que entendemos todos que son importantes para a nosa comunidade. Tempo agora para o noso apartado das breves.
A Consellería de Medio Rural e do Mar destinará este ano uns 10,3 millóns de euros ás axudas para a paralización de buques, dos que aproximadamente uns 8 millóns serán para o despece dos buques pesqueiros incluídos nun plan de axuste de esforzo pesqueiro e o resto para aqueles afectados polo plan de xestión integral da pesca de baixura no Caladoiro Nacional do Cantábrico Noroeste. A finalidade destas achegas, que esta semana foron publicadas no Diario Oficial de Galicia, pasa por axeitar a capacidade pesqueira da flota coa disponibilidade dos recursos mariños, mediante a reducción do esforzo pesqueiro. Os interesados en solicitar estas axudas poderán consultar os requisitos e documentación necesaria no propio DOGA. Para esta convocatoria, o prazo de presentación das solicitudes será dun mes. Portos de Galicia vén de facer público o balance dos tránsitos nos portos de titularidade autonómica durante o pasado ano 2014, no que se acadou unha cifra histórica, con 7.781 barcos, o que significa un incremento dun 9% de media con respecto ao ano anterior. Nunha análise máis pormenorizada, o peirao que recolleu o maior número de tránsitos foi o de Muros, con 821, seguido de Camariñas con 784 e Viveiro con 569. Por municipios, o que recibiu máis embarcacións deste tipo foi Baiona, con 935 tránsitos entre os dous peiraos deportivos, seguido de Sanxenxo con 888, unha cifra na que se inclúen tamén as instalacións de Portonovo. Por comarcas, a Costa da Morte experimentou unha forte subida nos seus peiraos. Camariñas e Muxía rexistraron en 2014 un total de 784 e 306 tránsitos respectivamente, fronte aos 773 e 161 do ano anterior. Tamén destaca o incremento experimentado na ría de Arousa, onde se acadaron 1.078 tránsitos, un 12% máis que o ano anterior. Nesta zona, a cifra máis alta rexistrouse na Pobra do Caramiñal, con 566 tránsitos, e a principal subida experimentou ao Porto de Cabo de Cruz, que medrou nun 160%, pasando de 109 en 2013 a 283 tránsitos o pasado ano. En canto á procedencia das embarcacións en tránsito, a práctica totalidade son estranxeiras, especialmente francesas e británicas. O BNG levou ao Congreso dos Deputados unha pregunta sobre o Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e Filipinas, que permitirá a importación de conservas de atún libre de aranceis. O igual que acontecera co acordo asinado no seu día con Tailandia, que finalmente foi paralizado, esta decisión suporía un agravio comparativo para o sector conserveiro galego, que debería competir coa entrada dos produtos foráneos en desigualdade de condicións. Na pregunta presentada pola deputada do Grupo Mixto, Olaia Fernández Davila, piden ao Goberno Central que faga presión ante Europa para evitar a competencia desleal, que suporía un importante prexuízo para a conserva comunitaria. O Instituto Galego de Formación en Acuicultura, o IGAFA, dependente da Consellería de Medio Rural e do Mar, ven de convocar un curso de recolector de recursos específicos con técnicas de mergullo. En total disporase de 12 prazas, polo que os interesados poderán inscribirse ata o 6 de febreiro. Esta acción formativa impartirase na propia sede do IGAFA, na Illa de Arousa, do 23 ao 27 de marzo e do 7 ao 17 de abril. A finalidade do curso é que os alumnos matriculados poidan acreditar a súa capacidade para traballar nun plan de explotación a mergullo para extraer recursos específicos, como é o caso das algas, os ourizos, peneiras ou longueirón, entre outras especies. Os interesados en tomar parte neste curso poden consultar os requisitos necesarios e a documentación a presentar na propia páxina web da Consellería de Medio Rural e do Mar. O curso está cofinanciado polo Fondo Social Europeo. Pois ata aquí a nosa edición de Informar desta semana. Xa saben que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Non nos fallen. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.